Bueno, pois a caída de Lehman Brothers e outros bancos de investimento que se meteran a negocios que en principio non eran os seus, non? A cuestión da banca minorista, etc, etc. Bueno, pois esa caída, o que fai de grandes bancos é basicamente parar o mercado interbancario e facer que a economía que estaba interrelacionada e sigue interrelacionada, o crédito, o dinheiro que se move, se para de mover. Por que? Basicamente porque hai uns bancos que se descubre que tiñan unhas hipotecas liso, que é un produto que non se sabía que existía, pero que non era rentable, como se dicía, senón todo o contrario. E os mercados, cando non hai transparencia, os bancos que se prestan cartos uns aos outros, cando non se sabe que o que te está prestando os cartos ou que lle estás prestando os cartos se é solvente ou non, pois ti simplemente debes ser de negociar con ele. Bueno, o que sucede, ben coñecido, cae unha serie de bancos e ao final, como de costume tamén, cando o mercado falla, é o Estado quen ten que ir a rescatar eses bancos. Crise financiera no 2008, primeira cuestión, o primeiro, digamos, hito que explica por que ainda hoxe estamos nunha crise económica, sobre todo aquí. Segunda cuestión, que todos coñecemos, a burbulla inmobiliaria, vale? Dende finais dos anos 90, principios dos anos 2000, nalgúns estados do sur de Europa, particularmente en España, pero tamén en Irlanda, se foi creando unha burbulla inmobiliaria. Unha burbulla inmobiliaria que, bueno, responde a dous fenómenos, e despois isto enlazaría coas causas últimas, non? Pero que dous fenómenos son? Para que poida haber unha burbulla, é dicir, que determinados activos, neste caso as vivendas, alcancen un valor, un prezo por riba do que deberían, pois en primeiro lugar o que tuvo que haber é un crédito moi fácil. Un crecemento do crédito exponencial, moi fácil, que despois explicaremos por que puido ser. En segundo lugar, tuvo que haber outra cousa, que é o que Keynes chamaba os animal spirits. É dicir, unha certa irracionalidade que temos os axentes económicos, vale, cando vemos que podemos gañar dinheiro fácil. Vale, e temos todos, non? O teño boa parte. Pero, seguramente, que tiña que mirar porque ese crédito non medrara de xeito tan rápido e que non se prestara o dinheiro de esa maneira, pois tamén mirou para outro lado. Pero iso justamente vai nas causas últimas, porque eu estou agora simplemente nas causas inmediatas. E as causas inmediatas, como digo, é o crecemento desa burbuña inmobiliaria, que por certo, foi aquel milagro económico do Partido Popular. Vos lembrades, non? O milagro do señor Rato, o milagro de Aznar, o milagro de Aznar e do señor Rato, ao final, ese crecemento que tuvo a economía española por riba da media europea, en realidade era un crecemento, como diga algún, con per de barro. É dicir, era un crecemento moi media especulativo. Medramos por riba da media europea, pero medramos con bases moi sólidas, con bases moi pouco sólidas, perdón. Bueno, burbuña inmobiliaria, segundo elemento. A crise financiera de Lehman Brothers no ano 2008 estala, a burbuña inmobiliaria foise formando dende os anos 90 e os primeiros de 2000 aquí no Estado. Como consecuencia disso, se vos dades conta, produces un fenómeno absolutamente novedoso, especialmente para aquí, para os galegos, especialmente para o que é a nosa contorna. Produciuse un espectacular crecemento do endebedamento familiar, da deuda familiar, sobre todo das familias, pero tamén das empresas. E digo que particularmente novedoso porque Galicia, efectivamente, históricamente, sempre foi un país aforrador, un país de xente aforradora que emigraba, etc, etc. As novas xeracións, das que eu formo parte, pois xa somos o país das hipotecas. E iso está aí. E iso foi en boa medida, bueno, boa medida non, é a outra cara da moeda, a burbulla inmobiliaria, é ese crecemento enorme do crédito que vos comentaba antes. E fago fincapé nisto porque eu creo que é importante. O fortísimo endebedamento é, sobre todo, de familias e de empresas. O sector público, se nos collemos unha economía, a economía pois, ten unha serie de aforro, ten unha serie de endebedamento público e privado, vámoslo a decir así. Inda agora se nos diga que o sector público está endeudado e por iso temos que recortar, vale,
realmente a deuda do sector público solo se empezou a formar de 3 anos para aquí. Justamente cando a crise económica afectou de cheo, os ingresos tributarios caeron, porque evidentemente se hai máis xente no paro, recaudase menos impostos, e justamente cando houve, entre outras cousas, que salvar o sector financiero, meter dinheiro no sector financiero e atender tamén compromisos de gasto social, como pode ser pues, o seguro de desemprego, etc. Que quero dicir con isto? Que se nos está a dicir, desde o meu punto de vista, unha grande mentira. Se nos leva a dicir unha grande mentira, especialmente, aquí podemos falar, como falamos de economía, pero de política tamén, especialmente o Partido Popular. E a grande mentira é que o Estado, o sector público, gastou máis do que tiña, e non podemos gastar máis do que temos. Iso non é certo. Todos os Estados no mundo se endebedan, porque, igual que as empresas, cando queren medrar, cando queren mellorar para o futuro, hai que pedir prestado para invertir, verdad? En máquinas e non sei que. O Estado tamén ten que endebedarse para invertir en infraestructuras, en educación, etc. Ben, pero a idea central é que o grave problema de endebedamento da economía española, igual que da economía irlandesa, igual que outras economías, non é un problema de endebedamento do sector público. Agora o está sendo, pero porque foi medrando a débeda, pero realmente o problema era un problema de endebedamento privado, de familias e de empresas, sobre todo vinculado ao sector inmobiliario. Vale, a débeda que teñen ou que alcanzaron empresas do ámbito inmobiliario foi brutal. Claro, no momento en que está a burbuja inmobiliaria, esa débeda que, en primeiro lugar, das empresas inmobiliarias, pensad agora alguna que fora o Tacho, a Astroc ou alguna outra máis, non me acordo. Esa débeda a queña empaquetan, entre comillas, os que lle prestaron os cartos, os bancos. Por eso temos agora o grave problema do sector financiero. Que é evidente que isto é así, que hai unha relación directa entre endebedamento, evidente, e a burbuja inmobiliaria, vémolo cos datos e tamén vémolo dentro do Estado. As comunidades autónomas do sur, do Levante, que foron as que maior burbuja inmobiliaria viviron, son se burfisades hasta agora mesmo teñen un nivel de paro moito máis elevado. Porque é aí onde a xente, entre comillas, está máis afogada, é aí onde o resto da economía non existe un sector productivo exportador forte, porque iso o acaparou todo, e agora hai moitas máis dificultades para sair da crise. Ben, entón, as causas inmediatas da crise, sinalamos a crise financiera a nivel internacional que é o detonante no ano 2008, a burbuja inmobiliaria que se foi formando aquí no Estado español e en outros países como Irlanda dende primeiro de 2000 é ese forte endebedamento de familias e empresas. Vale? Cales serían as causas últimas que explican isto que acabamos de dicir, que explican este forte endebedamento, a aparición da burbuja inmobiliaria, etc. Pois, aí tamén, porque vai a sonar, non vou dicir nada novo, claro, eu suporía esas dúas ou a explicación destes fenómenos en dúas cousas, fundamentalmente. A primeira é a desregulación do sector financiero. En un momento determinado, alguén dixo que non se pode poñer trabas ao libre mercado, especialmente ou as actividades de tipo financiero. Quer isto dicir? Que ninguén lle ten que dicir ao banco se lle está prestando ou se está asumindo riscos adecuados cando lle presta dinheiro a unha familia ou unha empresa. Porque, evidentemente, se eu te presto dinheiro a ti, se non quero perder dinheiro, pois estarei analizando ben os riscos, non? Di esta xente, non? Entón, para iso está a lógica de que o libre mercado e as decisións que se toman no libre mercado son sempre correctas, vale? Para iso esa lógica, o que se veu a dicir é a regulación pública, é dicir, os límites é o control público, non? Por exemplo, o caso que tivemos antes ou que os bancos teñen que ter un certo capital antes de endeudarse demasiado, é dicir, bueno, unha relación entre capital e endeudamento, pois, determinada. Bueno, pois, esa regulación derivado de determinada ideoloxía deixou lugar ao libre mercado e ademais se empezou a entender que o sector público e a actividade pública
na economía, vale? A influencia, a presencia pública non se, na economía era mala per se. Por tanto, privatización, como ben sabemos, de empresas públicas no seu primeiro momento. En segundo lugar, privatización de servizos públicos, de regulación, baixada de impostos, é sempre un, baixada de impostos é sempre bom. Vos acordades que, bueno, claro, a quen se aborda o din que quere máis ou menos impostos, agora pode dizer, bueno, pues menos, evidentemente. Baixar impostos para reducir o peso do sector público na economía, esa toda a ideoloxía, esa todas as medidas que se, digamos, se levaron a cabo baixo parauga do neoliberalismo, tanto se fala, foi o que fixo que ao final o sector financiero se endebedara, ou mellor dito, máis que se endebedara, o sector financiero producira un crecemento do crédito inédito hasta ese momento. A nivel internacional, mentras a economía productiva, vale, a economía industrial, a economía dos servizos, medraba a unha tasa, vamos a supoñer, 2 ou 3% a nivel internacional, o sector financiero medraba a tasa do 7 ou 8%. Por tanto, o que estaba medrando era a economía especulativa. Por tanto, o resultado de todo eso, para que entendamos a nós, para nós, para o público en xeral, cal foi? Unha posibilidad de acceder a crédito que nunca tiveramos na vida. Nunca houve tanto dinheiro disponible para prestarnos. Para que? Para endeudarnos. Para que? Para comprar casas. Básicamente, eso é o que explica a medida, non? A aparición da burbuja inmobiliaria. Por tanto, a desregulación do sector financiero, o feito de que non se establezan controles sobre os bancos, non? E aí volveremos, non? Pero o Banco de España, o Banco Central Europeo, que fixeron durante esa etapa de crecemento onde o endebedamento privado de familias e empresas pasou de representar o 70% do PIB a o 200% do PIB, que fixeron? Porque o seu objetivo, o seu cometido, e ademais como entidades independentes, era justamente controlar que bueno, pues os bancos non se pasaran, vamos a decirlo así, ¿no? Sin embargo, non o fixeron. E non o fixeron justamente baixo esa ideoloxía, ¿vale? De que non toquemos eso, porque os agentes privados, ¿vale? Cando toman decisións, as toman correctamente polo que lles convén. Mentira, ¿no? Mentira. O caso claro é cando íbamos pedir en, ou cando un banco, non? Pois tiña ofertado unha hipoteca e o mellor ofertaba e daba unha hipoteca cunhas condicións determinadas e asumindo un risco que non debería asumir, se non as daba, habría outro banco que aparecía para darlle a hipoteca a esa persoa. A propia competencia entre bancos pudo originar, non? Ou originaba este tipo de comportamentos que agora mesmo se están descubrindo e que a todos nos parecerían lógicos no seu momento e que axudaron a inflar esta burbulla, non? Por exemplo, en Estados Unidos comprobouse que efectivamente cando ti tes un comercial dun banco que cantar máis hipotecas faga, máis vai gañar, pero se esas hipotecas ao final, pois non son os que debería responder diante delas non responde adecuadamente, non perde absolutamente nada, pois que incentivos ten ese señor ou esa señora para non seguir vendendo hipotecas e dándollas ou ofrecéndollas a quen o mellor non debería. Este son que o risco moral, o que se chama o risco moral, desapareceu completamente. Cando iso desaparece, mala suerte. Por poñer un exemplo concreto que poderíamos nomear. Por tanto, a desregulación do sector financiero actuou nese sentido. Creou ou puso a nosa disposición un crédito que nunca houve e alimentou esa burbuja inmobiliaria, alimentou ese endeudamento que nunca houve. É que dende a Unión Europea se poñan as pilas, a miña forma, por menos a miña forma de velo, é que se que entenda que se non hai estímulos de crecemento económico nos países do sur de Europa, ao que estamos abocados, pois tristemente, pois non sei se é unha revolución social ou algo parecido, pero se non ten posibilidade de crecemento económico no sur de Europa, están, e non a temos, por
importante, se non se ponen en marcha plan de investimento público en energía renovable, por exemplo, de la Unión Europea, y hay instituciones que pueden hacer, prestando, pidiendo crédito disponible, ¿no? De hecho, Hollande presentó otro día, o quiso presentar a la Unión Europea un plan de estímulo al crecimiento económico de 1% del PIB, no se sabe más nada de él. Lo único que se sabe es de que como hubo que salvar a los bancos, a nos no subieron IBE, nos recortaron, pues los funcionarios recortaron a paga extra, y recortan gastos por todos lados. De esa manera no hemos salido de la crisis económica. Hay falta un cambio, justamente, creo yo, a nivel europeo. A nivel europeo, porque si no, tampoco a nivel de Estado se puede hacer. Y a nivel galego, podemos hablar después de asuntos. En primer lugar, agradecervos que estedes al final como heróis aquí escoitando. A metodoloxía que pensáramos era precisamente facer dúas breves presentacións e logo que cada quen, e sobre todo vos, pudera desfalar e opinar e expoñer tamén o vosso criterio, non? A mí me tocaba a parte da radicalidade democrática. Bueno, o concepto de radicalidade democrática que ahora está tan de moda non é novo, é moi bello, moi antigo, hai radicais demócratas de hai centos de anos, non? Reivindicando precisamente a idea da radicalidade democrática. En calqueira caso, esa idea de ir á raíz das cousas, que en orixe ser un radical, quen o puxo de moda fundamentalmente foi o movimento do 15M. É o movimento 15M o que coloca na axenda e coloca sobre a mesa a necesidade de profundizar a democracia, ou se queredes, en palabras de Boaventura de Sousa, Santos, democratizar a democracia. En calquera caso, a idea da radicalidade democrática non se sustenta fora dunha conciencia ética. É dicir, que son os principios éticos, ou se queredes, os valores cívicos e democráticos, os que sustentan calquer tipo de reivindicación de democratización da democracia. Eso está moi en relación co que hoxe pola mañán algún dos oradores expoñía sobre a necesidade de outra política, ou se queredes, outra maneira de facer política, ou se queredes, outra cultura política. Está un pouco sobre esa idea. É dicir, que son os principios éticos, os valores cívicos e democráticos, o que Victoria Kans chama as virtudes cívicas, pois na base de calquer proxecto de radicalidade democrática. E nos remite, ao fin e ao cabo, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que aí están fundamentalmente consagrados os valores cívicos, os valores democráticos de liberdade, xustiza, non discriminación, etc. Pero a mí me gusta recalcar que en estos principios éticos temos que poñer en primeiro lugar algo do que carecemos en este momento, que é, creo eu, a decencia política e a honestidade política. Eu creo que hai que recuperar esos valores porque están na base da corrupción política que os está tan xeralizada. Hai unha carta que eu creo que desde Compromiso por Galicia asumimos plenamente, que é a carta de compromisos para a rexeneración democrática que elaborou a Iniciativa Ben Común hai aproximadamente un ano, ano e pico, non? Un grupo de xente que elaborou precisamente unha serie de teses para o que se chamou as teses para o Ben Común e que incluían unha serie de medidas moi amplas sobre a rexeneración democrática, cuestións que eran imprescindibles, e me vou a permitir recordarvos algunhas. Unhas primeiras facían referencia ao sistema electoral. Hai unha enorme desafección política e ten moito que ver precisamente co sistema electoral e coa lei electoral que hai vixente. Se propoñía como medidas de radicalidade democrática apostar de maneira decidida pola proporcionalidade, en segundo lugar, a defensa dunha circunscripción única para Galicia, as listas desbloqueadas, as primarias abertas á cidadanía, as listas brancas, é dicir, que non pode haber encausados en unha lista electoral, mecanismos de derogación ou de revogación de mandatos ou a limitación mesmo dos mandatos dos cargos públicos e dos cargos políticos. Hai moitas máis medidas que afectan ao sistema electoral, pero en todo caso eu enuncio algunhas das máis relevantes que desde esta proposta se facían e que asumimos
como Compromiso por Galicia. A segunda, o segundo conxunto de medidas tiña que ver coa transparencia pública e a participación cidadá. Ten moito que ver con medidas como iniciativas legislativas populares, a obrigatoriedade do seu tratamento, non como agora, a idea dos referendos para temas cruciais, por exemplo, para a axuda á banca e ao rescate bancario, pois podería ser un motivo de referéndum, os orzamentos participativos, unha lei de libre acceso á información ou unha lei de participación cidadá, a creación de consellos sociais en todos os ámbitos ou a capacidade, por exemplo, punitiva do valedor do pobo, que en este momento non a ten. É dicir, son unha serie de medidas que tenderían a fortalar a transparencia pública e a mellora da participación cidadá, que é unha demanda crecente que se veu, sobre todo, como movemento da democracia real xa. O terceiro bloque de medidas facían referencia ao exercicio dos cargos públicos, e aí se falaba da limitación de mandatos por lei, non permitir acumulacións de cargos públicos ou de cargos políticos dentro dos partidos, a supresión dos privilexios políticos que van acompañados ao cargo, privilexios que afectan a salarios, pensións, etc., prestacións de diferente tipo, os topes máximos para remuneracións dos cargos públicos, a transparencia no seu patrimonio, as incompatibilidades estrictas, etc. O cuarto bloque de medidas de radicalidade democrática facían referencia ás campañas electorais e ao financiamento dos partidos, que aí hai realmente moito das cuestións vinculadas á corrupción, teñen moito que ver coa financiación dos partidos políticos. Por exemplo, ideas como os debates televisados obrigatorios, a igualdade de tempos nas campañas e non proporcional, a limitación do gasto dos partidos políticos, a lei de financiación dos partidos ou a publicidade das contas dos partidos políticos que hoxe son completamente opacas. Outro bloque de medidas que se propoñían tiña que ver ca reforma das administracións públicas. Ten que ver con cousas que dixemos pola mañán, a supresión das deputacións, a supresión das delegacións do goberno, a supresión de concellos inviables e aposta pola fusión ou a mancomunidade, a supresión do Senado ou a súa reforma en profundidade dunha vez para que sexa o que efectivamente se di que é constitucionalmente. E por último, algunhas medidas que teñen que ver con dereitos económicos, dereitos laborais, dereitos fiscais, que forman parte tamén destas ideas da radicalidade democrática, é dicir, medidas contra a precariedade laboral, fiscalidade progresiva, afectar as grandes fortunas, as ICABs, etc. Non? Ou medidas para abordar de maneira definida a corrupción política. Bueno, estas son algunhas das propostas que se aprobaron e que Compromiso por Galicia asume e que vai a promover no seu programa electoral. En definitiva, para resumir e acabar, e darvos a palabra a vos e que podades intervir, cando falamos de regeneración democrática estamos tomando partido pola igualdade, por medidas que reforcen a igualdade entre a cidadanía, pola non discriminación, a aposta pola sociedade civil e tamén pola súa autonomía, é dicir, abandonar esa idea de tutelar ou de teledirixir as organizacións da sociedade civil, sino simplemente apoyalas e apoyalas de maneira decidida na súa propia autonomía e capacidade, levar adiante unha acción política non convencional, iso ten que ver coa idea doutra cultura política, manter unha estrategia de carácter transformador, positiva, constructiva e desde un enfoque emancipatorio. A economía, desde o noso punto de vista, e conectamos co anterior, non pode ser a dominante e estar ao servizo dos mercados, ten que estar ao servizo das persoas, e a política, en definitiva, é a que debe prevalecer sobre a acción económica. O centro da actuación ten que ser a política, na defensa dunha democracia máis participativa, non só representativa, un pouco desde esa perspectiva de contar que as opinións da cidadanía conten e non simplemente ser contados cada 4 anos. En este conflicto social que estamos vivindo e en este cambio político
que esperamos que se produza, hay cada vez actores y protagonistas novos, ¿no? O 15M puso sobre la mesa nuevos actores políticos, nuevos sujetos colectivos que probablemente pues, van a ir en aumento no futuro. Y me voy a permitir terminar, rematar, comentándovos algunas de las 11 teses para o ben común que aprobamos hay ano e pico y que Compromiso por Galicia asume, ¿no? En primer lugar, a idea da política como esperanza de transformación social y de transformación política. En segundo lugar, a democracia entendida como soberanía cidadá, como soberanía da cidadanía. Primeiro a xente, es decir, primeiro a xente por riba de calquera outra cosa. A idea da defensa da república, a idea da política aberta, a idea da calidade democrática e o que decía ao principio, a decencia política e a idea de cooperación política, frente a idea de competitividade política, a idea dunha cooperativa. Compromiso por Galicia defínese así no seu decálogo e defínese así no seu documento de bases programáticas que tedes na web a vosa disposición. E por último, ideas que teñen moito que ver, ideas novas como son a sustentabilidade ou é a cultura da paz, por poñervos algún exemplo. E eu non me enrollo máis e prefiro escoitarvos a todos vos.